O parking do Centenario xa dispón dos novos sistemas de control de acceso. Trátase dunha máis das melloras introducidas polo Executivo local nos últimos meses, de cara á súa modernización, co que se busca mellorar o servizo. A medida supuxo un investimento duns 160.000 euros. Empezou a funcionar o novo equipamento do aparcadero do Centenario, que onde un investimento que fixemos no Concello de Ribeira por máis de 160.000 euros e que ven a controlar en tempo real e ademais a mellorar a experiencia do propio usuario. Non vai a poder, neste sentido, facer pagamentos con tarxeta, aplicar os bonos de desconto para quen compre no comercio local e, por tanto, estamos facendo esa renovación integral de todo o estacionamento do Centenario, porque xa nos últimos meses tamén viñamos de adxudicar pois o contrato de conserxería para que pudese abrir 24 horas e agora mesmo estamos actuando tamén na parte superior para eliminar todas as filtracións e humidades que existen a día de hoxe nese equipamento público. Segundo informou o propio alcalde, aproveitouse a posta en marcha do novo equipamento informático para dar de baixa tamén os permisos de estacionamento gratuito, dos que dende hai anos se beneficiaban persoal dos xulgados, Policía Local e Corporación Municipal. Unha medida que non sentou demasiado ben, pero que dende o Concello defenden para garantir un uso igualitario dos recursos municipais. Foi unha decisión do Goberno municipal eliminar todo tipo de tarxetas que había para a entrada gratuita. Neste caso, as persoas afectadas son policías, letrados, xuíces e tamén o persoal político do Concello de Ribeira. Non queremos que haxa distincións á hora de usar ese estacionamento público e, por tanto, esa equidade á hora de garantir o acceso igualitario para toda a poboación. Calquera persoa que necesite ter unha praza de garaxe, pois terá a opción de coller un bono de 12 ou de 24 horas en función das súas necesidades e, por tanto, é un paso máis adiante que damos para mellorar o servizo e garantir que Ribeira ten un aparcadoiro público, céntrico e despois tamén con tarifas reducidas porque é o aparcadoiro máis barato de toda a comarca da Barbanza.